vai todo? Pues de momento de maravilla, todo perfectamente. Tiñamos bastante medo, pero hasta ahora está salindo todo de maravilla, de maravilla. Como vai agora o tempo? O tempo que é esencial para unha festa, non hai bo tempo, por moito que fagas non sale nada ben. Agora que vamos? Ahora vamos, que baile ahora dos rapaces. Ahora vamos hasta onde bailan a escola municipal de Camariñas. Ao acabar o baile, pues xa procedemos a ofrenda floral. Ofrenda floral. Eso. Cada vez, a ver, temos que intentar que haya máis xente. De feito, estamos construindo porque, sabes, temos na calle do potro a barrotada. Un plan aí a calle, mira. Ya estamos ahí, cada vez vamos más ahora. Entonces, que contento. Después, amigos, ¿qué tal? Tamén que están pasando, sí, están bastante animados. Atraca ben tamén. Atraca de maravilla. Bueno, sí, está saliendo todo, gracias a Dios, muy bien, Pues ahora, vamos a pedir que siga todo así. Y ahora ahí, venga, a seguir ahí. E a facer o mellor que podamos, Venga, a seguir aí acomodando todo. Desde logo, que axuda a vos e todo. Bueno. Non sería posible todo isto. Venga, suerte, vale. Gracias, José. Hasta luego.
tanto o presidente da comisión como a comisión de festas veñan aquí, e Juan diga algo tamén, que eles son os que fan todo isto, eles merecen o premio, eles sí que merecen o aplauso. Veña. Damos las gracias a todos por estar aquí, a seguir pedimos os apoios, porque gracias a vos isto é posible. Dille que po ano que veña que vean máis. Estamos todos contentísimos. O dar é importante, pero o máis importante é estar aquí, axudar coa presencia física. Así que gracias a todos. Ahora, bueno, después de la introducción de Juan, vamos ahora, creo que está Pedro por ahí. Pedro, a ver, un pouco nada más, un pouco de 5 minutos. Venga, patrocinando Coca-Cola. Vamos 6 anos recordando isto, claro, isto que han axudado moito, digo, a darlle gracias a Marisol Soneira, que axudou a facer isto, que non ela non estaría. Eu busquei datos, a teve a gasolina há moito tempo, a cambio de nada, e claro, eu vexo que a xente se anima, e que especula a historia, e temos o noso patrimonio está abandonado, que hai sitios que debía se conservar, e non... está todo abandonado, non? A última imaxe de Chiri, así que... É un ano máis, Felicito a Comisión de Festas por este acto tan precioso que está facendo, que o noso patrono San Xorxo, que temos que acordarnos del, é un verdadeiro espectáculo que estades facendo aquí. Pedro, eu non quero enfocar o tema político en isto, porque os políticos aquí sobramos moitos, non? Casi todos. O único que vos quero dicir é unha cousa. Este acto que se fixo fai 6 anos, hoxe vimos aquí, hoxe ven o alcalde, ven todos, e o que somos todos é unha pila de camariñáns e de Buría para facer un acto tan bonito como este. É recordar unha persona que loitou sin intereses ningún políticos, solamente con intereses de dignidade do pueblo, de dignidade de conseguir que Camariñas, Buría e todo isto fora e tivera... Basicamente dúas palabras. Eu darlle as gracias á Comisión de Festas, iso desde logo, esta comisión xa é unha comisión vitalicia, vamos a darlle un ano, e senón que xa hai que dar para toda a vida inteira, porque estamos vendo que estuvo o pai, agora están os fillos, e seguramente van a estar os netos de Ramón. Bueno, de agradecerlle que haxa persoas que se dedican a traballar polo pueblo. Iso é importante. En calquera sector, en calquera actividade que se traballe, non?